A Xunta de Galicia destinou máis de 1,2 millóns de euros a diferentes establecementos hoteleiros para modernizar as súas instalacións. En total se viron beneficiados 70 hotéis da comunidade, dos cales 30 están no Salnés, 21 deles en Sanxenxo. En toda Galicia son 70 establecementos con un presuposto de 1,2 millóns de euros, deles o 50% están na provincia de Pontevedra, que contamos con 38, e deses 38, 21, non 16, como dicía o alcalde, son 21, pois aquí no Concello de Sanxenxo e 30 na comarca do Salnés. Por tanto, o potencial de Sanxenxo, pois unha vez máis está aí, non? Un concello que en Galicia temos 54.000 plazas hoteleiras, Pontevedra 25.000 e en Sanxenxo 7.500, é dicir, que o 14% casi das plazas hoteleiras concentran en Sanxenxo. A Xunta aportaba ata o 30% da reforma co cal se moveron máis de 4 millóns de euros. As melloras estaban destinadas á adaptación para minusválidos ou á eficiencia enerxética, entre outras. A adaptación, minusválidos, pequenas melloras, eficiencia energética, pois hai de todo un pouco, non? E van desde de 4.000 hasta 30.000, ou dependendo un pouco da inversión. O alcalde de Sanxenxo mostrou a súa satisfacción porque a vila do Salnés sexa o destino do norte de España con máis ocupacións hoteleiras. Telmo Martín agarda chegar este mes ás 250.000 pernoitas. É que creo que os datos van ben e que este mes de agosto que estamos que está a puntos de rematar, vamos a volver a ser líderes en pernotacións de xente que pasa por aquí, non? Entonces vamos a estar por encima, creo que de 250.000 pernotacións, e por tanto é un orgullo moi grande con un municipio, ou turísticamente falando, un dos importantes de España, que todos os establementos hoteleiros sean de familias de aquí, de emprendedores de aquí, de xente de aquí, que empeceu no seu momento que conseguiren, uns máis e outros menos, pois facerse a súa vida a través de ter un establecemento hoteleiro, non? E iso levou a Sanxenxo a ser líderes, non? Tanto o alcalde de Sanxenxo como o representante provincial da Xunta agardan seguir colaborando para mellorar a oferta turística da vila e da provincia.